toda a aldea ten vacas, cuidado. Mira que pauleo. Vaya callao me fixo o meu avó, que está... Bueno, vou ilusionadísimo co meu callao. Non vos asustedes, que as primeiras ramplas, tras a saída de Será baixada todo, Lizoazado, será todo... Vólvese máis doado. Lizoazado vólvese máis Oye, doado. aí estamos, Santiago de Compostela, 790 kilómetros. Aí sí, mira. Que temos que andar. Quen é Toñito de Poi? Pois ese é un cachorro, era un rapaz novo, que na aldea de Castiñeiras chamámoslle Toñito de Poi, porque el nasceu en Poi, que era unha casa que había aí no monte ao lado duns eiteiros maravillosos, que construiu a casa aí seu abuelo Adolfo e súa abuela Manuela, e nasceu ali en ese paraíso. E entonces, cando baixaba a aldea, era Toñito, porque era pequeno, e de Poi, porque era de Poi. E cando sacamos o primer disco, a cuadrilla de Pepa a Loba, tuvemos que poñer os nosos nombres, e claro, naquela altura sacar un disco era... os nombres iban aí sellados a fuego. E eu dixen, podía chamarme Kevin Joshua ou Johnny Westmuller, ou podía poñer un nombre estrambótico, pero decidín manter o nombre así da aldea para ter un pouco de dignidade. E mantive o nombre de Toñito de Poi. Sendo unha nena, imagínate Xamarín Club cantando que gallo é, non é? Jope, pois, para min era, fíxate, un referente, non? Na nosa música, na música do rock and roll galego aí, e bueno, pois a verdad que somos moi diferentes, pero eu creo que algo pode salir bonito de aí, non? E para min é un placer e un luxo compartir o camiño con Toñito de Poi, por suposto. Lucía Pérez é unha rapaza de 31 anos, unha rapaza que verdadeiramente me sinto moi afortunada porque ca idade que teño vivín experiencias que moi grandes e que nunca pensaba que se iban a cumprir, non? Moitos soños que eu tiña de nena cumpríronseme antes do que realmente eu esperaba e cumpríronse realmente, por eso moitas veces digo que os soños fanse realidade. E sigo sendo esa rapaza soñadora, ilusionada e agradecida. Maravillosa compañeira, maravilloso ser humano. Sí, unha tía moi valiente e moi capaz. Mi mate, cada vez que penso que se cantou no festival da OTI, dijo, que te calles, payaso! No festival de Eurovisión, cantou no festival de Eurovisión, te imagínate, tío. Que pasada ali, co baile, con todo, non? Rite tú, 800 millóns de personas mirando para rapaz, é unha rapaseña aí dunha aldea, Non, ten moito mérito. Unha persona moi dulce, ademais, moi cos pés na terra e traballadoriña e, oi, janouse todo a pulso, non, perfecto. Unha boa compañeira de viaxe. Son 40 días, bueno, aínda casi non che dá tempo a botar de menos a xente, as cosas, pero, por suposto, como non vou botar de menos pois a miña xente, a miña familia, as comidas, pero isto contrarréstase co que vai a ser, que eu espero que vai a ser algo grande e que outro, bueno, pois vai a estar ali cando chegue o día 29 de abril ao Obradoiro, non? E van a estar ali comigo. A llorar. Pois, con 40 días, meu pai estuvo 3 anos, meu pai deixou embarazada a miña nai de min, e cando ven a visitarme, fui buscar a maleta á porta. E dixe, mamá, hai un señor de barba aquí, é teu pai, meu fillo, vale? Dixe a meu pai, que foi o día dos pais, dixe a meu pai, papá, que tal, que? Mira que vou facer o camiño e tal para un programa de televisión en directo. Moi ben, meu fillo, ti ten traballo, ten traballo a salud, ben. Moi ben, e iso, bueno, pois xa nos vemos. Aló, para canto vas? Para 40 días. Pois non pasa nada, home, en 40 días nos vemos, vale. E xa, onde vai o rapaz? Nada, que vai para 40 días. Pois, fillo, pois ahora, delle que 40... Eso é un fillo de mariñeiro, eso, para esta sopa de sobre, non añoramos nada.
O camiño son moitas cousas e eu creo que en realidad son moitas emocións e moitos sentimentos pola experiencia que moita xente me transmitiu nalgún momento. E bueno, eu espero que as poida vivir ben fortes e que me fagan dura este camiño que vou a empezar. Falando e falando xa sabes de min, que veño de lonxe o mesmo que ti, que cando o meu cuarto xa queda pequeno, pechando os meus ollos nos soños esperto por verdes paisaxes. Espinal serán dúas típicas vilas que se vertebran ao redor dunha rúa rodeados pola paisaxe máis benditamente salvaxe dos Pirineos. A verdade que queda ben máis poético. Ahora sí, ahora me dejarás descalzarme, vou a descalzarme para andar este tramo. No, pero estou pensando que conste que isto aí que podía andar descalzo xa, No, bueno, digo en serio, non? Aquí hai unha... Oye, non me... Bueno, vamos, non vou a tolear, que acabamos de primeiro, empezar. Pero, vamos nada. que sí, que tampouco se vou nerviosa, tranquilo. Bueno, eu fai o que queiras, se non me vou descansar. Pero o camiño é sagrado, había que andarlo descalzo. Os meus pés son... espero que... Non todo o mundo, non. No, claro. Toñito lo grande, aquí. E si, eu non quero callados, eu o catope polo camiño, eu non quero... Porque había callados, salía 10 euros, tío. Pero que somos... Dale, masa, ¡Hala! Un pirata feliz dormía de día, de noite era fixe. Pois, oye, eu levar o callado sí que me facilita a min. Que sí, que facilita moitísimo. Pero, bueno, o teu non, para mí o teu, bueno, sin comentarios. Pero por... Que pasa, muller? É un Canto callado, tío. pesará iso? Pesará... Non. No, eu creo que igual 4 kilos. Sí, 4 ou 5 kilos pode sí. pesar. Calculo eu, Home, creo que pode estar interesante, a imaxen que poda verse Sí, do porque, ordenador. Se non tens que facer. Bueno, pero a mellor ou estás... convaleciente, tío, ou que Hai moitas... estás no sofá convaleciente, pos eso, pos a pantalla do ordenador ou enchufalo por a tele e ves o camiño así. E faz o camiño, disfrutas tamén e está ben, oye, pois mira. Nos acompañamos mutuamente en espíritu, en alma, en corpo, en esfuerzo. Le conocí en un banco de estación 2 horas antes de amanecer. Mira, sabes que vou facer? Mira, vou facer unha cousa, mira. No, a xente somos moi responsables. Vou na recoller eu, en serio, no, porque isto sí que non, de paso vou a rajar unha planta, mira. Isto digo así. Pero isto non, Pois non. Que A xente somos moi irresponsables, Bueno, levamos... Mira, vou a levar eu e a ver, que non teña que coller oito no camiño, porque e vou a tirar, pero que non, si non, Parece que estaba aí... Aparte, un camiño sagrado, que a xente, a ver, para min todo é sagrado, para min todo é sagrado, todo. Pero claro, a xente ten que ter cousas máis sagradas que outras, e nin esa respeta. Lourdes aguas de onde ves para onde vas, vou facer a miña limpeza no corazón que está o meu pai. Así que aquí vamos a facer unha paradilla. Sí. E tamén encantame esas casillas así, as ventanas pequenas de colores e tal. Facer a miña limpeza no corazón que está o meu pai.
a morada do meu pai, é no coração do mundo, onde só existe amor. Oye, ao final está lo talando super... Sí, para pasar ya asa. Cuidado co dedo, Sí, sí. sí, que está fininho. Sí, sí, sí. Eso que estoy buscando nadie lo vende. No lo encuentras en el mercado ni en un bazar. ¡Qué sorpresa! Qué placer, de verdad que da gusto. No, es que yo estoy... Este es un regalo, este es el premio de fin de día. Como decimos en Galicia, embelesada. Estoy ahí... Bueno, pero esto es lo bueno que tiene el camino, que hoy estáis conmigo, mañana estaréis con otra persona, pasado con otra, vais conociendo gente, Sí. vas compartiendo experiencias, vas compartiendo... Es muy bonito, esa parte de no saber qué te va a pasar mañana, de esa incertidumbre, de aventura, joder, joder, que igual te cruzas, yo qué sé, ¿sabes? Con alguien súper interesante en un momento dado y que todos, no sé, podemos aportar cosas muy interesantes en un momento dado, ¿no? A mí me gusta mucho la etapa de Sarria por Tomarín, es bonita esa etapa. Sí, es bonita, sí, es bonita. Me llama la atención, bonita, o sea, tú eres capaz de ver más o Sí, menos de la morfología del sentir, paisaje. sí. Y luego como preguntas y te cuentan y tal. Sí, yo me lo veo todo. Yo lo veo. Yo lo veo todo, me encanta, es que de verdad eso me fascina. Lo veo. A mí esa etapa me gustó mucho. Y también la de Portomarina Palas también, me gustó. O sea, sí. Tengo como flashes, momentos, ¿sabes? De recuerdo que dices, ostras, de sensación de plenitud, de placer. A mí o que sí que me deu... Eu se houbera o do río, cando xa acaba esa etapa de meter os pés nesa agua, Ah, que fresquiño. Eso sí que me deches envidia, Hai que ser o mellor de aquí. Sí. Moi ben. E agora sí, ahora se estamos ben. Bien. Ten cuidado, porque son picudas as Escoita, e non te pedras. queixes moito da gravilla, que como te queixes moito da gravilla. Vas bailar aínda, non sei que será... A ver, non hai que queixarse nunca na vida de nada. Digo, como se xa está Pamplona así, ten... O que non estás traballando no teu... Os camiños non se poden elegir. Podemos elegir a actitud a que nos aportamos os camiños. Pois hai que ir con alegría e punto. Eso sí. Pero parece que teño un corazón en cada planta do pé. Sabes, bum, latindo aí, bombeando fuertemente. La gravilla, gravilla. É un caminiño cheo de pedras e de amor. Cheo de pedras. Es E amor, que- moito amor, oye, Home, literal. tal Mira, cual. acaba de chegar esta canción a alma, San Antón, camiño de pedras total e amor por todos os lados, o sea, lo veo correcto. Apóyate ben, agárrate o hombro, muller. Agora. Por aquí, por a Sí, puntilla. bueno, por outros dedos. Aí. Por entre os dedos? Sí, tamén. Que? Que faz? Tolé. Ai, que gusto! Unha das cousas, bueno, ao principio dá un pouco de... Pero un masaje de pés que fantástico, E eh? algo Ai, que ai, máis por a genial. punta, non? Bárbaro, así genial. Vale, ben. E agora xa te hidratas Vas a me tirar tú. as mans. Espera. A ver. E que era xusto ali. Ahora. E polos ao revés os calcetins. Pero de onde saleu eso? O sea, polos ao revés os calcetins? Onte funcionoume, así que vamos deixalo así. flipo, bueno, Se vexo que tal, bueno, mañá si eso, poños normal. Pon ao revés os calcetins, de verdad, que invento, A naturaleza che brinda unha alfombra tan, mira, con flores, con todo. O sea, dime ti, se non dá justo, se en canto deixes fluir un pouco a naturaleza, mira tío que che brinda. Vale, xa está, non falo máis disto. Que te calles, vale. A ver, Ah, Déxame tal, le ver. levo o teu un pouco e vas ti. A ver, déxame probar.
Eu non me vou fastidiar, No, daño non te fagas, Pero que é moitísimo, é moito, pero que barbaridade. Bueno, vou a estos contenedores, Venga. Non notas un relax, ti? Cuidado. Mira. E é teca, madeira de teca, Que? Hasta os contenedores. Chéjalle ver, No. Ai. Un señor veunos ver a un concerto despois de estar en Viña del Mar e tal, no festival. Veume a min con un cuadro tallado en madeira e demais, con agradecemento porque se facían... Ai, Dios, xa me poño... É que se me poñen os pelos de punta. Se conectaba ca súa muller ou coa súa parexa que estaba na cárcel a través da miña música que poñían na radio, que facían peticións e que eran, para eles era a súa comunicación, é dicir, é algo moi forte, é dicir que a música lévate a uns niveles e pode que dices, e hasta onde pode chegar? Digo, eu estaba aí, ao mellor estaría nese momento na miña casa tan tranquila e digo, esa canción, fíxate. E que canción era? Chamamos unha canción que se chama Este amor es tuyo, que era a canción que además ali sonou moito despois do festival. Canta. No, ahora non canto que estou... Canta, muller, que xa estás Estou me emocionando. xa estás radeando. A ver, pero menos intentaría un pouco. Este amor es tuyo. Como é? Joder, ahora non me vou acordar, a ver. Este amor es tuyo, di que lo esperabas. Este amor es tuyo, di que es el que siempre, siempre tú soñabas. Collendo unha bolsa para... Aquí está, moi ben, xa teño, vale. Para basura, é verdad que... Como enchamos a bolsa, malo, malo. No, pero é que isto... No, a verdad que é unha desgracia como moito calquera. Falta de consciencia, o sea, vas por un camiño tan maravilloso e vas e tiras os papeles do bocadillo e tiras todo, o sea, as colillas, mira, os aproveito para coller a colilla. Hombre, no, pero isto, no, pero isto, o sea, e isto, bueno, isto está a estrenar, cuidado, Recén tirado. Isto está a estrenar, Te sigue a bolsa, Xa, pero isto foi, a ver se foron os bueno, ahora de... vou tomar a correr, cuidado que mira o callao que levo, No, isto non pode ser. Este paso... O que chicío que enchíamos a... No, pero este é unha sinvergüenza. Mucho colgar aquí. Acabase de crear un hashtag que se chama O Camiño Limpo, porque, bueno, visto que foi encontrando Toñito, que fomos encontrando de moitos porquerías, moita suciedade, pois que temos que coidalo, que ten que estar limpo. Así que podes interactuar aí polas redes sociales co hashtag O Camiño Limpo. Sabes o que é mellor para non limpar? Non manchar. Eso é verdad. Ti non tiras as cousas e non te complica. Ui, que che dei na cabeza. No, non tirar, é que Claro. Se non estamos entendendo nada. Bueno, é igual. Non estamos aquí para educar a nadie porque a primeira educación fai falta para nós. Espera que vou botar aquí a basura. Pero non tires a bolsa. Que no, a bolsa no, a bolsa vamos... Dice vaciala. Ahí está. Na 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 na. Si encuentres algo extraño, por eso aún estoy en el lugar de siempre. Faena, pescadores,
pescadores, pescadores a la mar. ¿Qué te pareceu? Esa canción... Eu cando andaba ao mar non me gustaba nada. Eu pensaba, saber, pensei, ese tipo de cancións fixo a xente que en su vida pisou o mar, Seguro, pero bueno, seguro. porque eso é romántico, Pero pero bueno, bueno, dime, sí, pero é está unha ben. sí. No, o mar amase con forza, esa é a verdade, Ahora entrame calor, Oh, amiga. Sí. Ai, aquí ninguén lle pon unha pedra a este, Pobriño, vamos a poñer. Nós vamos a inaugurar este, nós. Venga, Vamos a inauguralo. Aquí, aquí. inauguramos. Ai. Y ahora que me quiten lo bailado. Me pellizco cada día, pienso que suerte la mía. Acaban nos dicir que chegamos aos 1000 seguidores en Facebook en Destino Santiago, así que moitas gracias, é verdad, que a xente que ben. Sí, Claro, pues é verdad. Sí. Para nos é importante. Así non estamos... Non estamos solos. Cuentas he disfrutado de todo lo bailado. Y ahora que me quiten lo... Desde aquí o desde Roncesvalles? De Roncesvalles. Ahí, ¿qué tal? Muy bien. Seguidito lo hiciste. Los pies es mucho, pero la cabeza es más. Hombre. Pero yo llego al gozo y allá a gozar. Y a gozar, nunca más. Muy bien. Pensando en el rancho que me iba a pegar en Galicia. Claro. Y me metí en una marisquería. Sí, Como señor. es el Hombre. premio del viaje, claro, Claro. claro. Sí. Y una cosa te voy a decir. Te tropiezas y antes de llegar al suelo, alguno te recoge. ¿Verdad? Que Sí. hay mucho Eso es una compañerismo, categoría. muchísimo. Sí, es cierto, es cierto. A Santiago vou lixeiño suspirando E coa miña Carmela que en Compostela me está esperando Vou subindo montañas, cruzando valles, sempre cantando. O verde me acaricia porque a Galicia xa estou chegando A Santiago vou ligerito, a Santiago vou caminando, como un peregrino por el camino. Con ilusión A Santiago voy, Ligerito a Santiago voy, Caminando como un peregrino por el camino con ilusión Oye, pensé que nunca cantaría este tema en mi vida.